A peonalización das rúas e prazas do centro urbano de Vilagarcía é unha das apostas claras do goberno da capital arousá, incrementada nos últimos anos polo goberno socialista Alberto Varela, unha idea que reciben de boa gana comerciantes e cidadáns na súa maioría, pero que se atopa con reticencias se falamos dos condutores dos vehículos que teñen que circular polo centro. As cifras deixano claro. Que en estas zonas peonís o tráfico motorizado tamén está permitido, pero en determinadas circunstancias. E sempre entendendo que as zonas peonís a preferencia do peatón. Teño aquí uns datos das denuncias que se fixeron este ano. De enero a xulio fixéronse denuncias a vehículos en zonas peonís 242. Denuncias por estacionar en pasos de peóns, aceras, xardíns, etc. Non peonís, pero semellantes a peonís, 347 denuncias máis. Isto supón unhas 2 ou 3 denuncias á semana por parte de condutores imprudentes que se poden estar expoñendo multas de entre 100 ou 200 euros. As infraccións principais das multas cursadas foron por estacionamentos non permitidos. Circulación a horarios indebidos para carga e descarga, aparcamentos indebidos en zonas peonís, o de velocidade inadecuada é máis difícil de prever, pero tamén hai velocidade inadecuada. Desde Rabella teñen claro que seguirán apostando por unha cidade para os peóns e por iso pronto anunciarán novas medidas para tentar reducir este tipo de infraccións. Aínda así, a peonalización continúa avanzando en Vilagarcía e a próxima fase que prepara o goberno local é a da Praza de Galicia e o seu entorno, un dos espazos máis emblemáticos da cidade.